Acompáñanos Manolo Castro, gran profesor e mellor persoa, e vai nos dedicar aquí unhas palabriñas. Ben, vilaregos, vilaregas, achegados, moi bons días. Nótase que a presentadora foi alumna e que me ten querencia. Sempre está chufándome. Ben, despois destes anos de pandemia, chegamos a esta 30ª edición da Romaría en Labrega da Chaira, neste contorno inmediable que é a Carballeira do Cancelo. Quero comezar agradecendo a proposta que me fixeron para ser pregoeiro desta romaría. Síntome moi honrado por facelo, ademais de gozar deste momento, neste lugar tan próximo xeográfica e afectivamente para min. Isto dos pregóns opino que é como as visitas. Moi ben cando veñen e moi ben cando se van. Pois nisto igual, nisto dos pregóns, moi ben cando comeza e moi ben cando remata. Procurarei non defraudar e serei breve. Síntome moi honrado, como dixen, e cun sentimento de certo pudor, debido á categoría intelectual e humana das persoas que me precederon neste labor. Manuel María, o gran poeta chairego, fora o primeiro pregoeiro desta romaría. Pero nos últimos anos pois pasaron por aquí xente como Felipe Senén ou mesmo Alfonso Blanco Torrado, para que desde aquí desexamos unha pronta melloría e que siga progresando na súa saúde, na súa mellora, e que poida estar con nós canto antes. Tamén sinto pudor xa ora, sabedor das moitas opcións que había en persoas interesantes e con moito que contar de fora, pero tamén desta mesma parroquia, como nos descubriu Pastora no seu libro Lareira de Soños. Eu pouco máis mérito teño para estar hoxe aquí que a querenza por estas terras e a miña crianza nun ambiente labrego. A miña vinculación cos vilares lévame alá a principio dos 70, cando miña nai me ofreceu a Virxe dos Desamparados e comecei a vir ás Pascuas, mercar un cirio da miña talla para levar á igrexa a ver se me ia logrando con ben. Seguiu logo un coñecemento progresivo da parroquia e súa xente a través das actividades de xermolos e da boa xente vilarega que fun atopando no meu traballo e relación social ao longo dos anos. Esta romaría Labrega da Chaira, romaría de nobres apelidos, supón para moitos de nós, principalmente para os máis vellos, un reencontro con persoas, veciños, residentes ou emigrados que retornan nestas datas. E tamén reencontro coa cultura labrega de hai non tantos anos, que nunca estivo valorada debidamente, pero que é a nosa, a que directa ou indirectamente nos deu e nos dá de comer. Cos anos experimentamos un goce especial co regreso ao pasado. Típicas son as conversas dos maiores sobre a mili ou as relacionadas cos anos mozos, festas, bailes e ceifas varias como a sega, a malla, a esfolla, onde a veciñanza se xuntaba en rogas para levar a cabo o traballo, mais que tamén supoñían momentos de ledicia, porque cando un é novo o corpo pode estar canso, pero a gana de festa pode con todo. Así, xa desde pequenos estábamos en contacto co mundo labrego, base da economía familiar. Facíamos carros de nabo nas longas noites de inverno ao pé da lareira. Debeciamos por unha navalla, arela de todos os rapaces daqueles anos, coa que xogar e facer brinquedos, aros, tiratacos, de vieiteiro, aguilladas. Pero tamén colaborábamos no traballo dos maiores, ir coas vacas, chamalas na arada, picar patacas no rego cando se apañaban, xuntar mollos na sega endeitadas e contas, axudar a facer os medeiros, estender e virar, enciñar erva seca, en fin, innumerables labores nos que os rapaces vivíamos o mundo agrario desde moi noviños. Rapaces labregos que, aínda que hai que non lle dá valor a esas vivencias ou mesmo renega delas, eu considero que fomos afortunados en moitos aspectos.
Temos un coñecemento da natureza e da cultura popular que os residentes das cidades non teñen. Esta romería e esta carballeira do Cancelo desde hai 30 anos ven sendo ocasión e o lugar de reencontro de moitos de nós coa fauciña, coa restreba, co mollo, co vencello, co medeiro, coa limpadora, coa malladora, coa muña, co enciño. E rodeados como estamos desta maravillosa flora e variada, ameneiros, abidugos, carballos, piñeiros, salgueiros, sanguiños, loureiros, acibros, xastas, pudias, toxos, codesos, uces, carpazas, carqueixas, contas, millás, cristas ou pés de paxaros, balocos e malvela. Riqueza léxica do mundo rural que é descoñecida ou non pasan de ser simples árbores ou plantas para a maioría da xente urbana. Igualmente poderíamos decir dos paxaros, de traballos ou da cultura de tradición oral. Por eso considero que esta romería é para os máis vellos un excelente evento onde revivimos de xeito gratificante e festivo vivencias pasadas. E para os máis novos e forasteiros unha auténtica lección de cultura etnográfica e sempre, para todos, e como xa dixen, un día de ledicia e de encontro e reencontro das persoas. Para ir rematando xa, e principalmente dedicado aos maiores, vou ler un par de poemiñas. O primeiro de Manuel María, do seu poemario Terrachá, dedicado aos labregos, esa xente que desde hai séculos lle tocou sempre serrar debaixo, desde os antigos foros, vacas postas, aleiras arrendadas, até a actual ditadura de mercado, onde lle poñen prezo ao que merca e ao que vende, e os grandes multinacionais impoñen os seus intereses. Vai aí. Labrego. Para escravo o labrador, no inverno móllase, no brao derrete o a calor. A súa vida é incerta, ao sementar non sabe se acerta ou non acerta. Para lograr unha anada ten que contar co sol, coa auga, coa xeada. Como a terra é cega, se lle dá froito un ano, o que ven xa lle nega. Así vive o labrador, comendo pan regado con sangue e con suor. O segundo poema é outro dun poeta xeirego, Xosé Crecente Vega. Está dedicado ás vacas. Eses animais que foron e seguen a ser sustento da maioría das familias desta zona. As nosas vacas, que eran case da familia, que se sufría con elas nos partos, que se lles facía un caldiño ben enfariñado para que se repuxesen e se amantaban se ia frío despois cando saían fora, que se falaba con elas como se fosen da familia. Na actualidade perdeuse esa relación de afecto, xa nin siquiera teñen nome, pasaron a ser máquinas de producir cun numeriño na orella para identificalas. Son os novos tempos. Este poema fálanos da relación entre dúas vacas das de antes, das que tiñan nome, a Teixa e a Gallarda. A min resultame especialmente evocadora e entrañable. A Teixa e a Gallarda. O ben que se querían, a lei que se gardaban. Andaban sempre xuntas por chousas e por gavias, pacían polos cómaros de cote aparexadas. E que volveran cedo ou tarde para a casa, nunca a Gallarda viña que a Teixa non chegara. Vivían nunha pía, dormían nunha cama e na mesma manxadoira comían e rillaban. Turrábanse a diario e nunca se escornaban. Lambíanse unha a outra, o lombo, o colo, a cara. Estaban tan acaídas e tan aconchavadas que nunca o dono soubo cal era a que mandaba. O ben que se querían aquelas dúas vacas. Así pois, co bo exemplo da Teixa e a Gallarda, saúde, bo día de festa, armonía e ledicia para todos, a gozar da romaría e ofrecerse para o ano que ven, xa ora. Nada máis. Comunícame que vai a continuación unha pequena sorpresa e xa lle paso aquí a palabra a Luz Veres. Moitísimas gracias. Mira que
Bueno, os aquí presentes, como xa sabedes, somos os membros da directiva da Asociación de Veciños. Entón, non queríamos pasar a 30 edición da Romería Labrega sin facerlles unha pequena e humilde homenaxe a 3 persoas que traballaron e loitaron por esta romería. Son Pepe, Suso e Román. Pepe e Suso, por favor, achegádevos por aquí. E dende aquí queremos mandarlle o noso agarimo máis grande a Román e a súa familia. Arriba,